Ben, boa tarde. Boa tarde a todos e a todas. Benvidos a esta nova edición do Foro de la Región. Moitas grazas a todos e todas por acompañarnos nesta tarde, por facer un punto de inflexión na voráxine do día a día e xuntarvos connosco para reflexionarmos xuntos e xuntas sobre o futuro do noso país e que é o que o nacionalismo pode achegar a él. Moitas grazas tamén a La Región por convocarnos a este foro e por promover que neste tempo 260 caracteres da desinformación, grazas a tanta información que recibimos, manter un foro que é referencia xa e que toca desde a pluralidade absolutamente todos os temas que concernen a sociedade, desde a política, o deporte, a comunicación, o viño, a pataca, a castaña recentemente, a calquera outra cousa de interese para esta cidade, que é algo de agradecer nos tempos que corren. Precisamente, esa oportunidade de formación e de información é algo que aspiramos a avanzar nesta sociedade. A nos gusta nos dicir moito que formación e información é precisamente dous dos piares fundamentais para actualizar a diagnose que desde o nacionalismo temos do mundo e para preparar así, da mellor maneira posible, cales son as respostas coas que temos que actuar na sociedade, xa que non nos conformamos co día a día, non nos conformamos con este mundo que nos deixaron e non nos conformamos coas cousas que vemos todos os días na región e nos telexornais, non? Entón, para nós, para o BNG, para min, para Ana, para todas as compañeiras e compañeiros, é fundamental aquí agora, neste Ourense, nesta Galiza que nos tocou vivir, aprender do pasado e do presente para deseñar alternativas e para mirar cara ao futuro, conscientes de que temos moito por facer para construir unha alternativa, de que temos moi diagnosticada parte da realidade. Temos dito moito recentemente, grazas aos altofalantes destas campañas electorais, que estamos nun momento de emerxencia social e nacional, de que urxe artellar respostas e precisamos compartir as nosas inquedanzas con todos e todas vos para, coa vosa axuda, construir un momento diferente, construir un futuro aquí no noso país. E a min sí que me gustaría insistir en que este é o momento no que estamos, no nacionalismo, no que estamos no BNG, intentando abrir un tempo novo onde todas as voces sumen e onde poidamos así analizar mellor que é o que pasa no noso mundo e como podemos combatelo. Tócame hoxe presentar a unha compañeira coa que nos últimos meses compartín intensos momentos, entón isto ten sempre algo de pudoroso. Eu podría falarvos de Ana como unha persoa formada, politóloga, unha parlamentaria exemplar que en nome do BNG fixe un traballo rigoroso nos últimos anos dentro do Parlamento, pero gustaríame facer aquí unha pausa e facer tamén unha referencia a que Ana é precisamente herdeira dese proxecto político, desa forma de facer, desa forma de traballar, desa forma de sumar, que avaliábamos fai uns meses, apenas uns meses, na planta de arriba deste edificio. Tivemos un acto político de posta en valor precisamente da herdanza política nesta provincia do nacionalismo, non? Dos moitos Chemas, dos Alfredos, das Tereixas, que foron desde os concellos, desde a Deputación, desde moitos outros espazos, tamén desde os sociais, desde o sindicalismo, desde o feminismo, desde moitos outros ámbitos que non son estritamente as institucións, sumando nese proxecto político de lealdade a este país que permanece e que construe, que fornece de alternativas e de lecturas do país que incluso aquelas persoas que moitas veces non concordan 100% ou non nos dan a súa confianza, poñen en valor porque facemos desde a vontade de querer a este pobo e a súa xente e querer así alternativas diferentes. Entón, a min gústame dicir neste tempo no que agora a nosa portavoz nacional é tan famosa grazas a ese debate no que todo o mundo pon os ollos nela, que o que máis nos gusta de Ana é que é unha militante máis, que entende que cal é esa tradición da que la ven, na que ela aprendeu e que agora pon a súa cara e a súa voz para representarnos a todos colectivamente. Podería vos dicir que, por exemplo, cando eu comecei a mirar, agora que estamos no aniversario do Prestige, cara ao nacionalismo, cara ás alternativas que daba, cara á resposta social que a organización juvenil Galiza Nova daba na rúa, era Ana, precisamente, aínda que eu non a coñecía, nin ela me coñecía a min, unha das responsables de organizar esas campañas, responsable da organización juvenil do Bloque. Entón, moitas veces, as persoas que a coñecemos de hai tempo resultanos extraño ver esa novidade de Ana Pontón, porque para nós a súa valía non é unha novidade e temos a fortuna de ter contado desde fai tempo con ela sumando no noso proxecto. Eu creo que algo que define na política e na vida as persoas son as súas palabras. Eu quedome con unha cuestión que neste tempo de descrédito da acción política dicía Ana en nome de todas nós no debate de investidura. Ela dicía que en momentos como este, estes momentos de crise social, de crise de valores, de crise económica, é canto máis necesaria é a política, pero esa política con maiúsculas que sabe poñer por diante os intereses do país, esa política con maiúsculas que aspiramos a facer agora algunhas persoas tomando o legado dos que pasaron antes polas institucións, polos movimentos sociais e por todos eses aspectos, non? Eu sinalaría tamén, xa que teño que presentar a Ana, o orgullo que é para as mulleres do nacionalismo, para as mulleres novas sobre todo, que sexa agora unha persoa, unha muller, quen é a nosa portavoz nacional e que nos representa nun debate de investidura por primeira vez en nome dunha muller. Eu creo que iso é un paso adiante para todas as feministas deste país e que é algo que ten que ser un orgullo persoal e colectivo, non só para ela, senón para todas nós. E sen máis, deixo vos coa súa intervención para despois falarmos no coloquio, que será o máis interesante. Moitas grazas. Pois moi boa noite a todos e a todas. Moitísimas grazas por acudir hoxe a este acto. Eu tiña previsto pois empezar dicíndovos que temos en Noa unha grande representante no Parlamento Galego por esta provincia, pero evidente, xa escoitástedes, xa coñecedes que a súa valía non fai falta que ninguén fale dela, porque se expresa a través das súas palabras, creo que sobre todo tamén a través das súas conviccións de entender que nós estamos participando dun proxecto político como é o do BNG, que eu penso que foi fundamental no pasado, que sigue sendo fundamental no presente e que é vital para que este país teña futuro. E dicirlle tamén que para min é pois unha honra poder contar e traballar con persoas que teñen a súa valía, que teñen a súa capacidade e que teñen ese sorriso que nos anima nestos tempos tan tristes, verdade, tan difíciles, que a veces parece que seguimos pois nese día da marmota, non, que nos levantamos e houbo unhas eleccións, parece que nada cambiou, pero non é certo, porque realmente todo cambiou a partir do 25 de setembro. Logo explicaremos un pouco máis por qué. En segundo lugar, quero darlle tamén as gracias á región por terme convidado a este foro, por darnos a oportunidade de participar, de expresarnos. Eu creo que nunha democracia é fundamental que exista pluralidade informativa, contraste de ideas e que se nos dé pois esta oportunidade é sempre de agradecer a calquera medio, non? E finalmente, pois tamén, inda que xa o fixen, darvos as grazas a todos e a todas porque nos dediquedes unha parte do voso tempo. Vexo aquí moitas caras amigas, coñecidas, outras descoñecidas, que espero que sexan moi amigas no futuro. En todo caso, xuntarse, falar e debater hoxe nestos tempos desta telecracia que falamos a veces, pois sigue sendo necesario e case o definiría como un acto revolucionario nestos tempos poder sentarnos sin pantallas de plasma, nin ter debates en tweets, sino ter debates mirándonos a cara. En todo caso, e xa empezando, eu como portavoz nacional do BNG, decía ao principio, teño un convencemento absoluto da necesidade dun proxecto como que pode representar o Bloque para un país como Galiza. Eu, pois xa desde que estaba en Galiza Nova, lembraba aquí agora a Noa, teño a firme convicción de que para poder cambiar as cousas tiñamos que cambialas desde o que somos e desde o que representamos. Eu, como unha moza que naceu pois nunha aldea, parecíame que ao meu redor pasaban cousas que eran moi extrañas que eu non era capaz de entender, non? Pois non entendía por que era un feito tan extraño falar en galego no meu país. Non entendía por que meu avó pois lle pareceu unha extravagancia que unha vez pasada a dictadura e entrada en democracia, e teño que decir que meu avó só falaba galego, Lle parecera unha extravagancia que nos deran clases de galego na escola e ademais non lo definía como un atraso ou tampouco pois era capaz, non, de entender por que para meus pais o máis importante é que ningún dos seus fillos e ningunha das súas fillas pois fora labrega. Todo iso distorsionábame moito a visión do mundo, porque eu entendía que aquel mundo, con todos os defectos que tiña, era un mundo tan válido como outros e que tiña valores que eran importantes para calquer sociedade que queira avanzar, valores que falaban pois de comunidade, de entendemento, de orgullo do que somos, de tradición e ao mesmo tempo de querer avanzar e querer mellorar. Lembro tamén a primeira vez que eu lle dixen a meu pai que iba a ser militante de Galiza Nova. Entón, eu vía como algo normal, igual que vía como normal falar galego e tantas outras cousas. E meu pai, que é unha persoa moi aberta, pero que nunca participou en ningunha organización política, sin sabelo, pois ese día explicoume o grande peso que o franquismo seguía tendo neste país. E explicoumo con unha frase que era para min moi gráfica, díxome: "Ti pensa o que queiras, o mellor eu hasta penso como a ti, pero que nunca, nunca ninguén sepa cal é a túa opinión". Estábame explicando con absoluta claridade algo que eu nese momento non entendín e dixen: "Cousas de vellos", non? Porque me falaba de que mataran a moita xente e tal. Entón eu naquel momento, na miña frivolidade de 16 anos, e tamén como denuncia dunha escola que non nos falaba do que estaba pasando, pois non entendía absolutamente nada diso. Hoxe, cambiaron moitas cousas, pero non cambiou a necesidade que temos de ter unha forza política que sexa nacionalista, que teña a súa cabeza e o seu corazón neste país, que sexa capaz de defender os intereses dos galegos e das galegas sin ter que pedir permiso, non? Que teñamos independencia para existir, para expresarnos e para decir que o que nos interesa colectivamente nunca vai en contra de ninguén, vai a favor de nós e, por o tanto, nun momento de globalización, ter un marco que nos permita desenvolver o noso país, desenvolver a democracia en Galiza, darlle oportunidades á nosa lingua para que non sexa un recordo que poidamos ver non pois nun arquivo sonoro, sino que siga formando parte da nosa identidade, son valores que axudan non só a que os galegos e galegas podamos avanzar, sino tamén creo que son valores que axudan a que a humanidade non perda unha parte do que conforma o universal, que é a diversidade e a pluralidade. E nese ámbito eu sigo pensando que un país como Galiza, onde pode ter realmente oportunidades, pois é se nós somos capaces de avanzar colectivamente como pobo. Moito máis nun momento no que é evidente pois que o proxecto europeo fai augas, non? Mesmo poderíamos decir que para ser europeístas neste momento o que temos é que defender outra Europa, non esta Europa neoliberal que tanto temos sufrido neste país, porque se ten desvelado, no?, como un marco no que non se nos permite desenvolver os nosos dereitos, mais tamén é certo que estamos nun momento no que a nivel de Estado sí ou sí vai haber unha reforma a nivel institucional. E nós como galegos e galegas temos que pensar a que aspiramos. Aspiramos a ser estatuas de sal, non?, condenados a un autonomismo que eu diría que neste momento está fosilizado, que non dá máis de sí, ou aspiramos colectivamente a dar pasos cara adiante, ter instrumentos para poder defender a nosa economía, darlle un futuro mellor á xente nova deste país, blindar realmente os servizos públicos, ter unha carta de dereitos sociais que nos permita avanzar. Esas son as preguntas que nun momento clave, nun momento no que se van a producir cambios, temos que facer como galegos e como galegas. No Parlamento hai un muro, pois que é un muro que efectivamente ten unha legitimidade democrática, porque hai un goberno que ten maioría para poder gobernar, pero quedounos moi claro neste debate de investidura. Digamos, é unha maioría para que nada cambie, para que o país siga neste inmobilismo, nesta inercia, e efectivamente creo que se analizamos o que nos está pasando como galegos e galegas, vemos que hai moitos problemas que necesitan solución. E dentro destas solucións, pois eu sigo pensando que é fundamental o nacionalismo, e o nacionalismo sigue sendo unha ferramenta para mellorar as condicións de vida dos galegos e das galegas, unha ferramenta de cambio a prol das maiorías sociais do noso país. O nacionalismo é un movimento que ten historia. Nós non chegamos aquí coas mans baleiras, pero temos unha mochila que é fácil de levar. É a mochila das Irmandades da Fala, dese partido galeguista que antes e despois da República se organizou para empezar a defender que Galicia era un pobo, unha nación que tiña dereito a estar e existir. É a mochila de todas as persoas que xa no franquismo dixeron: "Somos galegos e galegas e vamos a seguirlo defendendo con orgullo", e formaron parte como galegos e galegas do cuestionamento dese réxime, pero articularon un movimento político e social fundamental para este país. E somos tamén a mochila, pois, de todos os homes e mulleres que en algún momento, pois, da súa vida decidiron dedicarlle un pouco do seu entusiasmo, do seu tempo, das súas enerxías a construir o proxecto do BNG. E hoxe estamos nun momento no que, despois de moitas crises, pois tamén o proxecto do BNG vai cambiando, se vai transformando e se vai readaptando, pero sen perder nin por un momento, nin renegar por un momento do que todos e todas fomos colectivamente e do que todos e todas, cada unha das que estamos ou estiveron en algún momento do BNG, axudaron a construir, porque aprendemos dos acertos, aprendemos dos erros e, en todo caso, o importante é que calquer forza política, como calquera cousa, non, calquer, digamos, empresa colectiva nunha vida, pois ten que ter capacidade para renovarse, capacidade para situarse, pois, nun tempo novo, e neste tempo novo que é no que estamos no BNG. Iniciamos na pasada asamblea cambios, reflexións, puxémolos en marcha tamén durante estos meses. Non creo tampouco que todos sexan acertos, nin este é o noso punto de chegada. Este para nós é un punto de partida. E estamos tamén nun momento no que queremos seguir pensando, mellorando, revisando, reimpulsando o que significa o nacionalismo, porque é vital que os galegos e galegas teñan unha grande organización política que nos represente sin dependencias e que sexa capaz de soñar primeiro a Galiza que queremos para logo, pois, nós poder conquistala. Por lo tanto, nós tamén vemos que nestos meses fomos poñendo en práctica cambios que nos permiten resintonizar con algúns sectores sociais e que eso, toda esa, digamos, amalgama ou argamasa que fomos construindo con sorrisos, con ilusión, con entusiasmo, vai xerando ao noso redor un caudal de simpatía que é importante cultivar para poder construir, pois, unha alternativa en clave nacionalista, partindo sempre de que nós, cando estamos falando da necesidade do nacionalismo, non o vivimos como unha cuestión abstracta ou como unha cuestión de esencia, sino que o vivimos desde o punto de vista das necesidades materiais que ten o noso país, que ten a nosa xente e a necesidade que temos, por o tanto, de camiñar noutra dirección. Quedarnos quietos neste momento e non ter aspiración nin ambición de país, pois sí que sería un paso atrás terrible. A mí non me gusta o catastrofismo, pero se nos analizamos obxectivamente, non como cada un e cada unha de nós vive, senón como está o país, se facemos unha reflexión profunda, eu creo que o resultado non pode ser positivo, por moito que hoxe haxa máis quilómetros de autoestrada e, efectivamente, haxa mellores condicións nas vivendas, na nosa vida, que hai 50 ou 60 anos. Non? Eu, este sábado estábamos ali no acto institucional que se fai no Parlamento de investidura de Feijóo e tiven ocasión pois, de escoitar a Rajoy e a verdade é que me quedei de pedra cando nos volviu a repetir aquelo, non, de que el inaugurara a luz eléctrica en Galiza, non? E que gracias a iso chegara o avance e o progreso ao noso país. Bueno, era demoledor, non, como ambición de país, non? O sea, un país que como ten luz eléctrica e temos catro autopistas máis, estamos mellor, obxectivamente. Estamos nunha provincia como a de Ourense. Vos creedes que colectivamente podemos decir? que o país está en mellores condicións para poder enfrentar os retos con un problema tan grave de despoboamento, de envellecemento, de destrucción de sectores productivos, sen ningunha alternativa, e mesmo desaproveitando vamos, as posibilidades que hai. Pois ben, nós como non creemos que este sexa o paraíso, non, aínda que ten cualidades, verdade, para poder selo, pensamos que hai outras posibilidades e que cando falamos dunha alternativa e dun proxecto nacionalista, pois o que estamos é definindo unha Galiza que ten moito máis potencial e o que estamos é reafirmando unha idea que eu creo que é básica para calquera persoa na súa vida persoal, pero fundamental para calquer proxecto colectivo ou para calquer país. Hai que confiar no que podemos facer. E os galegos e galegas, o noso país ten potencial e capacidade como para que non vexamos a xente nova emigrando, salarios de miseria ou que nos digan que temos que aprender inglés para ser camareiros, non, dos yanquis que veñen nos transatlánticos que acaban desembarcando en Vigo, non? Que parece ser que algunha das diagnoses que temos por aí. Entón, frente a isto, pois nos decimos que o modelo da centralización do Estado e de alonxar cada vez máis os centros de decisión do noso país é un modelo antidemocrático no que non nos vai ben, ademais, como galegos e como galegas, que queremos cuestionar este marco desde un punto de vista democrático para poder avanzar igual que se está facendo en outras partes do mundo e igual que teñen feito outros povos ao longo da súa historia, e ter maior poder político para realmente poder solucionar os problemas que hai no noso país. Non penso que sendo fiéis servís as decisións que neste momento se toman en Madrid ou en Bruselas nos vaya a ir mellor, sobre todo cando esas decisións claramente van na nosa contra. Podemos, si vos parece, para non alongar isto demasiado, solo poñer o foco sobre tres aspectos que poñen con claridade de manifesto o potencial que temos hoxe, que solo depende de decisións políticas para que cambien as cousas de xeito real. O primeiro, que é o máis importante hoxe no mundo? A enerxía. A enerxía hoxe é o que está movendo toda a xeopolítica mundial e a enerxía é un dos valores máis importantes ou un dos bens máis importantes que ten calquer sociedade. Os galegos e galegas non temos petróleo, pero temos outro petróleo, que é a enerxía eléctrica que producimos fundamentalmente a través dos nosos ríos, que producimos tamén en algunhas centrais térmicas que teñen un coste ambiental moi importante. E nós, sin embargo, somos un pobo que produce toda esa enerxía e cal é o beneficio? Basicamente, ningún. Non? Pode haber así algún canon que como unha migalla, non? Cando che deixan as migallas do resto, non, do grande festín, porque a produción de enerxía eléctrica deixa moitos beneficios, só hai que ver o que gañan as eléctricas. Por que hai unha tarifa única? Hai unha lei divina, é fundamental para nós como galegos e galegas? Non. Isto foi unha decisión que se tomou durante o franquismo para claramente beneficiar o proceso de industrialización que se tiña que producir no centro do Estado, isto é, en Madrid, e onde a nós, pois efectivamente, solo producimos electricidade e, como moi ben nos recordaba o señor Rajoy, até hai moi pouco pois non tiñamos en moitos sitios nin electricidade, a pesar de ser grandes produtores de enerxía eléctrica. Podíamos ter perfectamente unha tarifa eléctrica galega. É unha decisión política, por certo, supereuropea, porque a maior parte dos países europeos onde teñen produción de enerxía eléctrica importante, o que fan pois é tarifa diferenciada, porque onde se produce é máis barato suministrar electricidade que onde non se produce. E nós, sin embargo, regalamos todos os anos miles de cartos en forma de enerxía eléctrica nun país que necesita industrias, nun país que ten pobreza enerxética, hai moitas persoas que non poden prender a calefacción e pasan frío nas súas casas, e nós, por o custe real da produción de enerxía, tiñamos que ter a electricidade máis barata. Pois isto non se produce, non está pasando por unha decisión de tipo político, por decisión do Estado español. Por certo, que curioso, os vascos, mesmo neste estado, neste momento, teñen unha tarifa máis baixa para as súas empresas. E os galegos e galegas, que producimos moita máis electricidade, Non temos ningún beneficio. Pois isto é unha mostra moi clara de por qué se está producindo unha cuestión, vamos, que é un espolio desde o punto de vista económico para o noso país. Pero tamén poderíamos falar aquí en Ourense de por qué, tendo moitas das grandes centrais de produción hidroeléctrica que van a caducar porque xa se están no máximo, non, de explotación privada, porque curioso, non? A única forza política que estamos dicindo que esas grandes centrais como as que hai en Manzaneda, en Vilariño de Conxo, en Nogueira de Ramuín, en vez de ser xestionadas por empresas privadas, unha vez que xa están amortizadas, xa lles acabou o período da concesión, por que non se fan públicas? Entón, esos cartos, esos beneficios, en vez de estar ao servizo, pois, das empresas que os están xestionando neste momento, serían ingresos que tería a Facenda Pública Galega, que poderían acabar financiando, pois, sanidade, educación, mellores políticas activas de emprego. Sin embargo, cando nós xa planteamos isto na pasada legislatura no Parlamento de Galiza, parece que é un pecado e realmente é unha democratización do uso da enerxía e poñer o que producimos ao servizo dos galegos e das galegas. Bueno, seguramente, se fixéramos isto, a algún se lle acabarían esos retiros dourados e esas portas xiratorias. Tamén isto pode ter algo que ver. A segundo aspecto sobre a riqueza que ten este país e que non se está aproveitando, pois ten que ver co aforro. Aquí, durante a crise económica, tomouse unha decisión política que foi a liquidación das nosas caixas de aforro. Isto en termos económicos para o país é unha das pérdidas máis importantes dos últimos anos. Galiza, segundo os datos oficiais, é o territorio do Estado español, o sea, un dos territorios que máis aforra, sen embargo, somos un dos territorios onde logo ese aforro non revirte para aquí. Se está exportando tamén unha parte dese aforro, mentres vemos como, pois, moitas familias teñen problemas para o acceso a crédito, moitos autónomos, autónomas tamén teñen dificultades, e nós somos a única forza política que realmente está plantexando a necesidade de recuperar instrumentos públicos para a banca e poder utilizar o aforro dos galegos e das galegas vamos, para o noso país, para poder desenvolver políticas propias ou mesmo ter recursos para financiar algúns ámbitos que son fundamentais se nós queremos ter futuro e se queremos situarnos na modernización do país, como é todo o que ten que ver coa financiación da innovación. E unha terceira cuestión, pois, ten que ver co que nos pagamos cos nosos impostos e se realmente é certa esa teoría que é moi cansina, non, e machacona, de que os galegos e galegas vivimos da solidaridade do Estado. Eu sempre me pregunto, o sea, que estado máis raro, non? Porque ten aquí un territorio, non, que todos e todas parece que non pagamos impostos e que hai uns señores en Madrid que nos financian a nosa sanidade, as nosas carreteras, a nosa educación, non, este estado de benestar así tan pequeno que temos, non o pagamos cos nosos impostos, porque os galegos e galegas non traballamos e non pagamos impostos. A verdade é que é un pouco ofensivo que nos digan isto, pero o que máis me sorprende é que no Estado español non haxa moita máis intención ou interese por ter unhas contas públicas que sexan realmente claras, non? Que sepamos canto estamos pagando en impostos e canto retorna logo ao noso país a través do sistema de financiamento. Ben, é todo moi opaco, porque hai moitos impostos que non se poden calcular. Temos empresas moi importantes que producen en Galiza que a nivel fiscal computan como se produciran en Madrid, pero aínda sendo todo isto moi opaco, pódense facer algúns cálculos. Entón, nos, collendo a liquidación dos impostos que fai vamos, o propio Estado, é dicir, que non nos lo estamos inventando nós, o que vemos é que o Estado español recauda no noso país aproximadamente uns 11.000 millóns de euros cada ano só en impostos. O que nos retorna aos galegos e galegas a través do sistema de financiamento son 7.000 millóns de euros. Aínda que fagamos contas, non, de canto inviste o Estado logo noutras cousas en Galiza, vamos a poñer polo alto, non, 1.000 millóns de euros, siguen faltando máis de 3.000 millóns de euros. cos que o Estado fai caixa todos os anos nun país que ten tantas necesidades desde o punto de vista económico, social. Son moitos cartos, o sea, 3.000 millóns de euros significaría, imaginamos, poder duplicar todo o sistema sanitario que ten Galiza. É unha auténtica barbaridade o que se podería facer cada ano con esos recursos. E os únicos que estamos planteando neste momento a necesidade de cambiar o sistema, é dicir, que se nós temos as competencias máis importantes, que son sanidade, educación, políticas activas de emprego, desenvolvemento económico do país, pois sería máis lóxico que nos recaudáramos e que logo lle dixéramos ao Estado pois canto queremos pagarlle en concepto de Casa Real, gastos militares e outro tipo de asuntos que nos parecen bastante menores. Eso é o que teñen os vascos na práctica. E os vascos foilles bastante ben. De feito, fixádevos, os vascos non só históricamente tiveron un maior nivel de desenvolvemento, sino que si vemos o que pasou na crise, en Euskadi blindaron moito mellor os seus servizos públicos. Por qué? Pois porque o señor Montoro non lles podía decir onde tiñan que recortar. E nós o que estamos planteando é: non é máis lóxico que a chave dos cartos dos galegos e das galegas ya quitemos o señor Montoro? Non será máis normal que nós que temos aquelas competencias que son máis importantes para a vida das persoas, teñamos realmente a capacidade para poder decidir canto queremos dedicar a educación, a sanidade, a servizos públicos? Ben, pois estos son solo tres aspectos que nos falan de tres grandes elementos onde Galiza ten moito potencial e solo con iso poderíamos mellorar dun xeito absolutamente clarísimo cal é a situación, a posición e o futuro que ten o noso país. Non? E todo isto, decímolo ademais, nun lugar como Ourense, que ten, eu creo que vamos, é un dos síntomas do fracaso deste modelo, tamén do fracaso, non, de como está funcionando non só un goberno, sino este réxime que eu creo que se nos queda corto para o que se nos que como un traxe estreito no que non se nos permite realmente desenvolver todo o potencial que poderíamos ter no noso país, non? Hai moi poucos días o INE publicaba uns datos que son todo un síntoma desto que estamos dicindo e falaba sobre como iban a evoluir as proxeccións demográficas no noso país. Non? Entón, o primeiro que decía é que en 16 anos Galiza, digamos, da pérdida total de Estado, de habitantes do Estado español, a metade son de Galiza. Pero tamén había unhas diferencias moi importantes no comportamento da poboación si se collía o que podemos denominar o eixo atlántico ou si se collían as zonas máis interiores do país. E víamos concretamente pois, como a provincia de Ourense podería perder unhas 40.000 persoas, que é máis ou menos o 12,6% da poboación que ten neste momento. Non creo que ese sexa un síntoma non, de vigor e de que vamos na boa dirección. E nós creímos que isto é algo que ten que preocuparnos, que ten que ocuparnos e que ten que motivar algún tipo de actuación intensiva por parte, neste caso, dos poderes públicos da Xunta de Galiza. Vadesmo a permitir, estou convencida de que non vos vai a parecer mal, que utilice, non, pois como unha metáfora de que hai cousas que se poden facer de outra maneira. E como temos exemplos nesta provincia que demostran que cando se pon investimento público, cando hai proxectos, cando realmente se aposta, non, por unha forte inversión pública que cubra o que non vai a facer nun sitio como o de Ourense o investimento privado, as cousas melloran. E nós temos un espello que é Allariz, que claramente demostrou que as cousas se poden facer de outra maneira. Non só porque en Allariz se confiou no que había, sino porque se tivo moi claro desde o principio que o Concello, a institución que representa aos cidadáns deste país, tiña que ser o motor dun cambio político e social nunha poboación que estaba envellecida, desposuída en moitos casos de autoestima e onde non había estímulos para poder leválo adiante. Si se fixo en Allariz, sería posible facelo noutros lugares, pero para iso, nun campo moito máis amplo, pois necesitaríamos realmente que, vamos, que como Comarcalmente houbera plans para realmente facer unha aposta pública importante por desenvolver esos territorios desde as nosas accións, desde o que se podería facer tamén en relación pois vamos, cos diferentes ámbitos donde se podería traballar. Eu que sei, pois aquí tedes capacidade tecnolóxica, tedes non só os clásicos, non, do turismo termal, que eu xa cada vez que escoito falar do plan termal para Ourense é así como un mito, non?, que non acabamos ver que pase en ningunha ocasión, pero é certo que hai moitas comarcas e moitas zonas neste país que teñen potencial no que significa os seus recursos naturais, pero logo hai moita materia gris, hai potencial no ámbito tecnolóxico, pero que fallan son recursos públicos que realmente pois queiran ir nesa dirección. E vou rematando, pois simplemente dicindo pois que efectivamente creo que é evidente que estamos nun momento distinto para o país, que por moito que en algunhas ocasións, non, pois teñamos esa sensación de que nada pode cambiar, eu estou convencida de que estamos nunha legislatura de transición onde se van a abrir cambios importantes a nivel social, onde temos diante de nós a oportunidade de ensanchar a base social do nacionalismo, de crear realmente un movimento social que poña acento sobre cales son as necesidades que ten o noso país e que sexa capaz, non, de reconectar con esas necesidades, de ter pulso social e de ter pulso institucional, que nos pois vamos a traballar con todo o empeño, con toda a intensidade para que ese cambio se poda producir e que estaremos, desde logo, moi, moi atentos para que o noso país non quede atrás e que teñamos capacidade para situar estos e outros debates políticos que queremos dar ao longo desta legislatura como galegos e como galegas. E se mo permitides, hoxe, a verdade, foi un día que viña para aquí un pouco impactada porque morreu unha persoa que eu coñecía, pero que tamén é unha grande pérdida a nivel cultural para este país, un cantante de Compostela que se chama Narf e que nunha das súas pezas para min resume moi ben a concepción que nos temos de Galiza e decía así: "Son galego de Cuba, de Suiza, de Holanda, do Canadá, galego na Galiza imaginaria, son galego de Caracas, galego de Santiago, galego de Roma, de Lima, do Cairo, de Bogotá, galego na Galiza imaginaria. Non fago máis que atoparme xente distinta ca mesma teima ca min. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz. Vento do verán, traesme saudades da casa. Leva a miña pena, cantareiche unha nana." Nós tamén somos galegos e galegas que estamos en todas partes, pero tamén o mundo está en nós, somos esa célula de universalidade da que nos falaba Castelao, e temos moitos problemas similares a outras partes do mundo, pero para cambiar o mundo temos que empezar a cambiar a nosa casa. Moi boa noite. Creo que tedes vos a palabra. Boas noites. O primeiro que quero comentar é que o señor Raxoi outro día equivocouse, pero de todo, todo. Porque en Ourense electrificouse toda a provincia durante o período do gobernador civil José Luis Albert Rodríguez del 53 al 58. Recorrió toda la provincia a caballo, electrificando los pueblos. El señor no tiene ni idea que tenía que habérselo corregido el señor Alberto Núñez, que vivía al lado de un embalse. Esto, respecto a lo del gallego que comentó sobre si se hablaba o no se hablaba, yo, claro, tengo más edad que usted porque cuando murió Franco yo tenía 33 años. Usted seguramente no había nacido. No. Entonces yo del gallego, posiblemente, pienso que no había nacido. Igual usted. No nacera. Bueno, pues mejor para usted. Sí. Vamos a ver. Sobre el tema del gallego, tengo que dicir lo siguiente, que hay mucha gente joven y conviene que lo sepa, aunque sepan otras cosas. Por ejemplo, en la mili, tenientes y sargentos se dirigían a la tropa en gallego. Las coplas de los Mayos siempre fueron en gallego. En los años 40 eran en gallego también, con la única particularidad de que en la parte de abajo ponían "Viva Franco, arriba España", nada más. El resto, solamente ese tema. Bueno, después le hace un homenaje a Castelao en Rianxo, en el año 75, en el mes de septiembre. Y cantan el himno gallego, bandera gallega y todo eso. Al día siguiente en La Región ponen una reseña del homenaje a Castelao que le hicieron en Rianxo y al mismo tiempo ponen los últimos fusilamientos de Franco en la misma hoja, concretamente el domingo 28 de septiembre, que esos fusilamientos también tengo que decir que hay que asignárselos al señor Arias Navarro, porque 5 años antes hubo el mismo caso y no hubo fusilamientos. Pero vivía Carrero Blanco. Bien. Otra cosa que le quiero comentar yo también es el tema este tema de los vascos. El tema de los vascos tienen una, voy a ser breve, tienen unas preferencias que le dio el señor Cánovas del Castillo en 1878 para acabar la guerra carlista, porque había terminado en 1876 y para serenarlos un poco les dio unos privilegios que 19 años después en el balneario de Santa Águeda matan a Cánovas del Castillo. Qué casualidad. Y luego también decir que, por ejemplo, aquí en este, ¿cómo se llama?, en Orense, en 1911, le hace un homenaje a un tal Amor, ahora no me acuerdo el nombre, que era de la escuela laica, le hacen un homenaje a todos en castellano, los padres de la patria, Risco, Otero Pedrayo, Darriba, Sesta, Idillo, y mi tío Amador, que yo soy sobrino nieto de los hermanos Villar, le dedica una poesía en gallego a ese señor. Algunos de esos señores fueron alumnos de él. Y luego también esto. Ah, el tema que dice usted de Europa, efectivamente. Europa está como está, pero es un problema muy grave que necesitamos estar todos juntos porque Europa tiene el peligro del Islam, el peligro de los chinos y el peligro de Estados Unidos. Tiene que estar más unida de lo que está. Y respecto a lo de las cajas que dice usted, efectivamente fue un fallo grande. Una caja estaba bien, que es la de Vigo, una caja estaba mala de La Coruña. Le dijeron: "O te casas con la de Vigo o intervenimos las cajas". Y hubiera sido mejor haber intervenido la caja de La Coruña y nos hubiéramos evitado muchos problemas. Y bueno, concretamente añadir que en el año 55-56 Franco escuchó el himno gallego en La Coruña. También conviene decirlo. Y nada más. Muchas gracias. No, ben, a mí non me deron a palabra no acto de investidura de Feijóo, entón procurarei a próxima vez que vexa a Rajoy poder decirlo. Tamén é certo que eu lembro moitos problemas coa luz neste país. Ainda non hai tantos anos, eu tiña unha veciña que hai 10 anos que ten luz eléctrica e vive moi cerca, vamos, moi cerca do que podemos, non vive, digamos, no medio de unha poboación que non haxa acceso, sino máis ben todo, vamos, todo o contrario. En Orense esperé 4 años por el teléfono en Orense mismo, eh. El año 78 esperé 4 años. No, sobre o das caixas, ogallá o resumo de todo iso pudiera ser que estaba ben a caixa de Vigo e que estaba mal a caixa de. Pero eso realmente non é a situación que estaba. Eu creo que o grave neste momento é, primeiro, que os galegos e galegas nos quedamos sen caixas, que ademais se fixo no medio dunha operación que desde un punto de vista económico alguén tiña que estar na cadea. Non é lóxico que os responsables de fundir as caixas non sexan xulgados por iso. Tampouco é lóxico que despois de destinar 8.000 millóns de euros que saíron dos petos de todos os cidadáns deste país, se vendera por 1.000 millóns de euros sen ningunha razón unha caixa que o primeiro ano deu máis beneficio do que lle acabou costando o empresario e que neste país non se investigue e ninguén este na cadea. O sea, nos eso parécenos un escándalo e eso é froito dunha decisión política. Se queren eliminar as caixas como instrumentos públicos, se quere centralizar cada vez máis o poder bancario e nesa operación nos saímos perdendo. Non podemos decir que os vascos e os cataláns saíran perdendo na mesma medida que os galegos, porque aínda que tuveron que convertir as súas entidades, as súas caixas en bancos, eles acabaron mantendo o control desas entidades a través das caixas, e quen perdemos somos nós como galegos e como galegas. O noso compromiso, bueno, pois está moi claro en dúas direccións. Primeiro, se houbera xustiza de verdade, algún dos responsables deste desfalco tería que estar na cadea. Se houbera xustiza de verdade, terían investigado como o Estado pode facer unha venta que é absolutamente fraudulenta, porque unha entidade que dá 1000 millóns o primeiro ano, o máis lóxico sería mantela como unha entidade pública e que esos beneficios serviran para reembolsar esos 8.000 millóns de euros que saíron dos recortes da sanidade, da educación, da dependencia, todos esos cartos, e que tuveramos o control sobre unha entidade financiera que estuvera ao servizo do país. Entón, esa é, para min, a cuestión. Eu creo que o problema que ten neste momento a Unión Europea pois é claramente o problema de algo que non naceu ben desde un punto de vista democrático e de respeto por os povos que existen na Unión Europea. E claramente pois é un, digamos, eu diferencio ser europeísta do que significa a Unión Europea. Creo que son dous conceptos, vamos, para min son claramente dous conceptos diferentes. Penso que o maior problema que temos hoxe pois no noso país é a falta de oportunidades que ten a xente nova, un modelo de precariedade que si eu creo que calquera que viviu nos 70 ou nos 80, hoxe lle din que ten que traballar por 700, 800 euros ao mes e que ese é o teu horizonte de futuro, aspirar a ser mileuristas, todas as persoas que viñeron de xeracións anteriores non aceptarían eso como un mundo ideal. Nós temos diante de nós o reto de intentar que todas estas xeracións, na miña, pero nas que están vindo detrás de min, que non lle deixemos en herdanza, o sea, un modelo pois, que é o dos traballadores e traballadoras pobres nun país convertido, creo que non sei se unha colonia, se un país low cost, non? Chamadelle como queirades, pero paréceme que nós temos que ter algo máis de aspiración colectiva e, sobre todo, que temos que ter algo máis de ambición no que se refire a cales teñen que ser as mínimas condicións de vida que ten a xente que vive no noso país, e non este, que en unha parte moi importante é o modelo que se impuxo coa crise, que se utilizou a crise como excusa e que non chegou momentáneamente mentras había crise. O sea, veu para quedarse, que se quede ou non depende do que nos fagamos. Boas noites. Eu tiña dúas preguntas para facer, a ver o que pensa Ana deste tema. Fai uns meses, anos, intentábamos reivindicar a policía de tráfico para, polo menos, ser iguales que os vascos e os catalás e ter unha policía propia, que é un elemento máis do noso poder. Ademais, aí, xa que citaches o expolio que nos fan, é evidente, e ademais hai datos, que a policía recobra en sancións que nos poñen, nos esperan detrás das portas en todas partes para poñernos multas, en vez de formarnos, pois nos están esperando nos camiños e nas voltas, recobran en Galicia aproximadamente 60 millóns ou máis de euros e só gastan alrededor de 20-25. É un expolio máis e creo que non se debe olvidar esa reivindicación que é, polo menos, para ser iguales aos vascos e aos catalás, e ademais que é un tema que nos beneficia. En segundo lugar, outro tema é que nos topamos con el sempre que falamos coa nosa xente, falamos de ter máis poder, etc., sempre nos sacan, non sei a ti, supoño que tamén, no teu ambiente, de Lugo, aquí en Ourense, a xente o di frecuentemente, bueno, moi ben, queremos o que nos beneficia, pero que pasa coa seguridade social que dá pérdida? Entonces, quería que se estudiase ese tema e que tuveramos públicamente unha resposta racional para contestarlle a xente que nos di esas cousas. Nada máis. Ben, sobre o tema de tráfico, esa é unha reivindicación que nos tivemos, sobre todo porque pensamos que eso é útil para este país. Fixádevos que nos temos un dos niveis de accidentabilidade máis altos de todo o Estado español, que mentres no Estado español algunhas das medidas que se tomaron non reduciron moitísimo a sinistralidade, aquí seguimos estando nuns niveis moi altos e mesmo no último ano incrementándose non me lembro a cifra exacta, pero non sei se era un 17%. Entón, poder ter esa competencia para poder facer unha política de prevención, de atención, de, digamos, non entender que a seguridade viaria se reduce a poñernos radares, que, como sabemos, son moitos, moi numerosos, e aquí ademais se concentra unha cantidade moi importante de puntos negros, e isto en termos económicos e sociais para o país é unha pérdida humana, pero tamén é unha pérdida desde o punto de vista económica, e esa é unha reivindicación que nos seguimos tendo, non? E co tema da seguridade social, en primeiro lugar, ao financiamento das pensións e vamos, da Caixa da Seguridade Social non ten nada que ver co debate sobre o modelo de financiamento, que é o que nos temos aberto en relación con como se financia a Xunta de Galiza. E nos o que, por o tanto, digamos que eso non deixa de ser un argumento para intentar meter medo e que a xente non queira xa nin escoitar falar de que estamos falando cando falamos de cambiar o modelo de financiamento e que haxa un modelo de financiamento que sexa descentralizado. Para poder falar non de si é deficitaria ou non, pois a Caixa da Seguridade Social, eso é bastante opaco, porque moitas das pensións que se cobran en Galiza non é, o sea, son pensións que veñen de fora, hai moita xente que estuvo cotizando en outros países, ese é un tema que non ten absolutamente nada que ver. Para min, o máis trascendente en todo caso é que o déficit que poda ter a Seguridade Social o que pon de manifesto de existir é o fracaso dun modelo, porque este país podería estar. O sea, o que non é lóxico é que nos vexamos como cada vez hai menos traballadores e traballadoras, ou, en segundo lugar, como agora se vai a un modelo de precariedade que é o que está poñendo en cuestión como vai a ser o sistema de cobertura das pensións públicas no futuro, porque a xente que hoxe está traballando é quen está pagando as pensións de hoxe. E se cada vez o modelo é dunha maior precariedade, de salarios máis baixos, de economía sumerxida, o problema non é a Caixa da Seguridade Social, o problema en todo caso será ese modelo que se está impoñendo neste momento, ou mesmo se hai que facer reformas de outro tipo para garantir a viabilidade das pensións. Hai algunhas pensións non contributivas que en moitos países se están pagando con cargo a impostos, non as cotizacións da Seguridade Social. Poderíamos falar por que non imposto ás grandes fortunas para poder financiar a Seguridade Social ou as grandes empresas, ou por que non, como decía antes, algunha desas pensións non contributivas que deberían de ir a conta do que son impostos ordinarios e non a conta, vamos, do que son os recursos que pagan os traballadores e traballadoras a través da súa cotización. Eu quería engadir que sobre as enerxías que Galicia que tamén ten recursos tamén para as enerxías renovables e que na miña zona de onde son eu, que de Viana, pois que hai que dicirlle ao Concello, ao seu alcalde Secundino, que fixo moi ben por firmar un convenio para a reapertura da mina de Penouta, que pode dar traballo para a zona e que esperemos que siga adiante, porque xa se firmou o goberno anterior fai 2 anos un convenio cunha empresa canadiense que iba a dar traballo na zona e na comarca e ao final quedou en papel mollado todo. Ben, o das renovables daría o recado, podemos yo pasar. En todo caso, o tema das renovables daría para un debate máis profundo, porque certamente hoxe en día no mundo temos un problema moi forte co cambio climático, co quentamento global, as renovables son básicas se nos queremos reducir as emisións que estamos facendo. O certo é que no Estado español está indo cara a outra dirección e mentres outros países como China ou, como podemos decir, Alemanha están incrementando dunha maneira notable nos últimos anos a súa produción de renovables porque están nun cambio de sistema, aquí o PP fixo o contrario, paralizou o desenvolvemento das renovables. Non imos falar do que fixo Feijóo co concurso eólico e coas súas mentiras, que o que provocou foi a paralización dese sector, pero volvendo de antes, no Estado quitáronse as primas ás renovables, non se está no cambio de modelo e se está indo algunhas políticas que son un sen sentido, como que non se permita o autoconsumo, que é o modelo que se está, digamos, implantando e desenvolvendo nunha boa parte de Europa, e aquí o autoconsumo se penaliza, non? Que iso é algo disparatado, o sea, si ti produces enerxía, tes que pagar unha cuota a maiores por poder producir na vez de ir cara a un sistema, un imposto, quero dicir, cara a un sistema que sería máis lóxico, máis sustentable, máis equilibrado e máis democrático. Bueno, isto tamén eu insisto en que ten moito que ver co peso que teñen as eléctricas no Estado español e os intereses espurios de moitos dos que acaban utilizando esas portas xiratorias entre Consello de Ministros e consellos de administración destas grandes empresas, que é un escándalo. Bueno, veremos volver, eh? Se non é o foro de la región, faremos. Isto sona unha amenaza, abertos, volveremos. Que. Moitísimas gracias por vir, por estar, se non tedes ningunha pregunta. Vémonos cando queirades.